pregunta difícil, pero quero que contestedes, vale? Difícil. Que consideraríades correcto que deran a parella? Correcto. Algo que digas tú, este deu, bien. É que iso é complicado. No, pero por eso quero que conteste. Cada un o que poida se pode. A la voluntad. Ai, cada uno que poda, non Un me vale. mínimo. Non me vale. En que? En cartos ou en regalos? En cartos. En cartos. Cal serías tú que Mollado. dixeras tú? Isto está ben. Pero ben de que dou Ben. ben ou... Bueno, está No, correcto. ben. 200 cada persona. 200 máis ou menos. Oh, carai, tú 200, pero sin embargo o plato vale 120. Claro. Depende de si é moi Alguna amigo ou ganancia non. terá que ter. Terán que ter algunha ganancia tamén. Olvidade, A ver, eso de hora da ganancia da boda. Por máis amigos Con será máis caro. que axuda a pagar o plato, xa é bastante. Claro. É que depende da boda se é amigo ou non. Vale, cando era a boda? 12 de setembro. Estamos En invitados. setiembre. Daqui a lá. Aí estaremos xa no Land Rover de volta, se Dios quere. Sí, sí. Mandádenos fotos, avisádenos, vale? Sí. Teño unha sorpresa para Xurxo Carreño. Xo sabes que hai unha sorpresa, pero non sabes cal é. Non sei. Non comentes Bueno, cartos. Tú sábelo, non? Eu non. Sí, sí. Non desde cando sei algo aquí. Vamos ca sorpresa. Sí. Aplauso para él, ven conmigo, Xurxo. Por si alguén non se enterou. Hai 15 días, non, máis ou menos? sí. Xurxo fixo unha receita de caldo que lle enseñou unha señora, Magda. Moi ben feito o caldo, pero cando o probamos aquí, pasou isto. Podemos ir servindo, aqueles? Sí. É que a min cheira-me a queimado, non sei por qué. Cheira queimado o cu da pota, Vale. pero bueno. Bueno, van a probar unha das cousas máis ricas que se fai en Galicia. Pero a mí porque me cheira a queimado. Cheira Hola, arriba por Roberto. abaixo da pota. O caldo non queimei. Bueno, que tal? Que tal? Está queimado. No, está queimado. Está queimado. Está queimado, queimaron. Queimouse. Queimouse. Queimouse! E agora hai un debate en todo Galicia de como hai que quentar o caldo do día anterior. Veume outro día a veciña á casa, isto é verdade, veume a veciña á casa e díxome, estades locos co caldo. O caldo hai que remexelo para quentalo, porque cando eu era pequena escoitaba na miña casa, acórdate de remexer o caldo, acórdate de remexer o caldo, porque parece ser que se non o remexes, que se pega a verdura, todo, vai para baixo. O unto e todo forma pozo. Bien. Que de feito outro día estaba no supermercado comprando guisantes, eu estaba así mirando e veo un tipo e dixo non queimes o caldo. Se che vai quedar o do caldo. É o caldo, sí, pero é verdad, é verdad. Vale. Vas flipar con isto. Sí, non hai caldo. Porque eu conozco que ti vais flipar con esta movida. Bien. Para que quede claro dunha vez. Fua. Hai unha festa do caldo en Galicia, a máis famosa de Galicia, que é a festa do caldo de Mourente. Sóname. A festa do caldo de Mourente, ali en Pontevedra. É espectacular. O mellor caldo que se fai neste país faise ali, na festa do caldo de Mourente. Sí, señor. Bien. Pois, trouxemos a señora que fai o caldo na serio? festa do caldo de Mourente, Mari Carmen. ¿Cómo estás? Pasa por aquí. ¿Qué tal, Mari Carmen? ¿Cómo estás? Entrache como asustada. Pero moi guapa, además, ¿eh? Un pouco. Esta chaqueta é moi boa chaqueta, ¿eh? Quer dicir, é barata, pero é moi buena chaqueta. Quer dicir, luce moito. De barata nada. No, é bonita, bonita. Que tal, Mourente? Festa do caldo de Mourente? Estupendo. Ti fas o caldo, normalmente? Tamén Sí. Este caldo... Aquí hai caldo, eh? hai caldo. Eu quero probar. Quen fixo este caldo? Eu non. Quen fixo este caldo, Mari Carmen? En Mourente fixémolo. Ah, non fixeche tú, fixecho alguén. Que bencheira. Pero é dali, non? Que é de Grelo, na Viza ou que? Como se requenta un caldo? Espera, espera. Ah, vale. Espérate, espérate. Teño que saber eso. É que por si acaso non te convencía traer a unha señora que leva toda a vida facendo caldo ali en Mourente na festa do caldo,
por si che parecía pouco, solo para ti, trouxémosche o que é un dos millores cociñeiros de España e, por suposto, de Galicia. En serio? Un dos millores, 2 estrellas Michelin, Javier Olleros, de Culler de Pau. I want to know, have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain? Walking down sunny days. ¿Qué tal, Javi? Mira, está flipando. Non sabía nada. Buah, maravilla. Non sabía nada. Estou encantado. Javier Olleros, perdona, que acaba de chegar de Málaga de volver a revalidar as 2 estrellas Michelin en Culler de Pau. Noraboa. Contentos e cansados. Porque se difícil é conseguir as 2 estrelas, renovalas debe ser máis difícil aí. Isto é, e cada ano aí picando pedra. Pero bueno, vimos contentos, Oye, foi un éxito. tuvemos un lío co caldo. Contáronche, non? Sí, así un Fixo o poquinho. caldo, el fixo moi ben un día, e ao día seguinte veo o programa, e trouxe a pota de caldo. E eu, que teño 50 e pico anos, é a primeira vez que provei un caldo queimado. Eu nunca probara o caldo queimado. Como se queima o Galicia outro? Por que pasou eso? Mari Carmen, tú que dices? Por que Pois pudo eu pasar? penso que foi porque hai no que poñer alento, o quentalo hai no que poñer alento. E como todo se pousa no fondo, pois hai que remexelo para que non se Sí e pegue. non, porque outro día unha señora, que tú era máis ou menos, díxome, antes, cando non había neveras, pola mañá dabanllo a ferver. Sí. Sí. Pola mañá dabanlle a ferver para que non sei que, para que non acedara ou non sei que. Exactamente. Como era eso? Sí, é para eso, para que non se acede. Pero entón non era a fuego lento. No, pero cando se quenta, Pero ten que ferver ou non? ten que ferver. Ten Pero que se ferve ferver. vaise queimar. Pero se o posa a fuego moi fuerte, pois eso... Vamos a ver, vamos a ver. A ver, Javi, axúdame. Pousa esas cousas... O sea, para quentar o caldo, tú falo hoxe. Ese caldo enfría, non? Sí. E mañá telo. Sí, Que tes na nevera, mellor ou que? Sí, mellor, sempre. Mellor na nevera. en Pero sitio frío, sí. podes meter na nevera quente? No, No. No. Hai que empezar, hai que esperar que enfríe. Ela sabe ben o que está contando. Hai que darlle a ferver, hai que metelo na nevera, cando sacas da nevera, tes que dar ao principio, como sempre, unha temperatura aí moi forte, e unha vez que empeza a ferver, xa lle baixas o lume. E eu creo Vale, que pero entón ten que volver a ferver. sí ou sí, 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 e logo sí. baixas o lume a que este despaciño. Pero eu creo que unha das claves para que non se che queime é estar atento, non? home, claro. Eso Si para non estás todo. atento... Na cociña hai tú que te estar vas- atentos. Na Na cociña hai que estar atentos. Pero por Esto que é. se queima? Que é o que se queima? Pois todas as verduras e as patatas e as faves que ten, todo arrímase abaixo, entón hai no que mover un pouco para que non quede aí ese pouso. O sea, a nós o que nos pasou é que quedou a verdura abaixo Sí, e queimou. pois sí, penso que sí, que foi eso. Cal é o secreto para un caldo bon? Tes algún? Pois o primeiro, uns bons ingredientes. O primeiro, de ternera, de... Como ternera. O caldo leva ternera. Leva, sí, Que sí, dices? Sí que leva. Sí. ternera, cacheira, todo. Ah, porque depois pensades que o caldo sale así, con agua sola. Hai que botar, as cousas saben o que se lle bota. É verdade. Chamoume a atención outro día cando lle deu a señora a receta, cando lle deu a señora a receita a Xurxo, que botoulle o unto. Como Envolta era? en fariña. Fixo unha pelota envolta en fariña. Eso non entendí. Dixo a miña Por qué? sogra para que non se desfaga tan rápido. Claro. Sí. Pero o unto, O unto envolto en fariña. como unha croqueta, envólvela en fariña e mételo no caldo. E vai desfacéndose pouco a pouco. E non queda a fariña, non queda o sabor da fariña aí, No, non? no, Fariña no. cocinada. Fai un pouquiño máis... E vai soltando sabor así pouco a pouco do unto tamén, que senón é moi forte. Exactamente. Sí. Pero dixe unha cousa clave, os ingredientes son fundamentais, non? Son Importante. fundamentales. E depois poñerlle tamén moito cariño e moito tempo. Non se pode facer unha comida, un estofado ou un boco. Canto leva a facer o caldo? Canto leva? Según a cantidad. A canto che levou a ti, Xurxo? 4 horas Que e dices? algo, sí. Como 4 4 horas? horas largas,
Sí, sí, porque tens que facer unha cousa, xa tens que facer o día anterior para desalar, e depois as fabas a remollo tamén, bueno, todos os ingredientes vas facendo un pouquiño a Pero pouco. desde que prendes o lume 4 horas. Sí, sí, sí. Sí, empecé ás 12 e acabei ás 5 da tarde. Sí, sí, sí. Pa nada, eh? Pa nada. Pa queimado, eh? Pa nada. Eu viña co caldo así, valles encantar. E fixen así, e salía a carbonilla do fondo. Eu nunca vira caldo queimado, nunca o vira. Tampouco, a primeira vez que Nunca o facía. vira. Bueno, podemos darlle un punto creativo e de aí pode sair algo. É verdade. O mellor, non sei o qué. Caldo afumado. Buscar enemigos. Mari Carmen, moita gracias. Cando é a festa do caldo de Mourente? O día 8 de marzo, Vale. en Pontevedra, na parroquia de Mourente. Estamos todos invitados. Estades Tú sabes que na todos festa do caldo de invitados. Mourente foi o primeiro pregón que fixeron os tonechos. Pois sí, eu estaba ali, acudí contigo.